O Conservatorio Profesional de Música Felipe Paz de Carvajal cumple este ano o seu 33 aniversario e, como ven realizando nos últimos anos, aproveitou este arranque de curso para presentar o que será o calendario de concertos que se levarán a cabo ao longo do ano, dende outubro a xuño. A programación incluirá actuacións abertas no Coliseo Noela todos os meses, a partir deste xoves 24. Nestes concertos, os alumnos poderán demostrar en riba do escenario todo o aprendido nas clases. Será, como habitualmente ven sendo así os últimos anos, un concerto por mes, dende o 24 de outubro, que será o primeiro dos concertos, e a maior parte deles serán no Coliseo Noela aquí en Noia. Estes concertos, que son esa parte fundamental da formación do alumnado, tamén son unha aportación á actividade cultural da vila, a dinamizar a cultura non só de Noia, sino das comunidades veciñas, porque, como ben dixo Iván, como vimos facendo estes últimos anos, facemos intercambio con outros centros. Estes concertos, onde vamos a disfrutar da música que interpretan os rapaces, teñen unha parte moi importante de didáctica, porque as pezas que tocan os rapaces se van acompañando con imágenes, esas imágenes aportan información sobre o compositor, sobre a peza que se está tocando, a veces simplemente acompaña a música de unha forma, digamos, un tanto bucólica, o sea que non só é unha experiencia musical. Dende o Concello destacaron tamén a implicación do profesorado, como tamén dos propios alumnos do centro. Estamos moi orgullosos, creemos que é un conservatorio que ten un prestixio moi alto e nos enorgullece, de aí saen grandes músicos e todo eso é gracias á implicación e á formación que este centro lles dá. Nada máis que invitar a todo o mundo a que veña a disfrutar destes concertos e que ademais para os nosos músicos ver o Coliseo cheo de xente e arroupado pois sempre é unha motivación máis, non?